Boas tardes a todos. Como sabedes, este acto era para celebrar o viernes, pero tuvemos a noticia do fallecimiento de Rubalcaba e deseo transmitirle a súa familia o noso máis sentido pésame e o de todos. Boas tardes a todos. O primeiro de todo que teño que decir é gracias. Gracias ao Partido Socialista, porque hai 4 anos acolleunos o Dr. Martín, que anda por aquí, e a min, para encabezar un proxecto de transformación de Verín. Gracias tamén a todos os veciños que día a día nos manifestaron o seu apoio incondicional. Son 4 anos. A última vez que presentamos un programa foi 4 anos con todo en contra, pero conseguimos a alcaldía e conseguimos empezar a traballar. Nestes 4 anos pasaron moitas cousas. Carolina e Fran, que a miña filla, casáronse. Laura terminou a súa carreira e está empezando a traballar. En fin, isto todo ben. Hasta ese outro día que chegou Jacinto a miña casa, estábamos esperando na porta, entrou a miña muller e dicelle: nena, dille ao teu pai que salga. Iso non me gustou nada. Pero bueno, temos que seguir. Hoxe estamos aquí por 3 motivos. Primeiro, presentar o equipo, que é o equipo que acabades de ver, dar conta do feito e propoñer novos retos para estes 4 anos que van a empezar. Xa acabamos de conocer aos compañeiros, van nos acompañar durante 4 anos. Gracias por o vosso apoio e, sobre todo, gracias por estar nos momentos máis duros, sobre todo os que repetimos, que son prácticamente todos, e sabedes que temos pasado momentos de verdadeira tribulación, por decirlo, ou intriquidencia, como digo eu. Nestes 4 anos encontrámonos con un panorama que non llevou a poñer nombre, sencillamente vos vou a enseñar. Demandas judiciales con respecto ao auditorio, os radares, o concurso do parking, o tema da hora, a limpieza diaria, multitude de cuestións que en teoría estaban ben, pero a realidad é que non estaban ben. Pouco a pouco fomos lle dando forma á situación e, como exemplo, vou enseñar o que fixemos. Unha imagen vale máis que 1000 palabras. Ademais disto, recuperamos varios servicios para o Concello con un aforro importante. Pero tamén nos encontramos outra cousa, que é a seguinte. Cando chegamos no 2014, había de dinheiro en caixa 1.300.000 euros e unha deuda bancaria de 4.200.000 euros. Na actualidade, hai 3.400.000 euros na caixa e unha deuda bancaria de 2.200. É todo o que fixemos.
Teño que añadir que todo o que fixémoslo con recursos propios, con diñeiro do Concello, dos impostos de todos. Naide nos deu, mas con unha mísera subvención con a festa, unha cousa de pequeno. Todas estas obras que fixemos, pagámoslas con noso diñeiro. Nos próximos días saldrán a luz estes datos que acabo de poñer, os documentos oficiales, que son a acta de arqueo e o certificado de deuda, ao que lle daremos a publicidade correspondiente. Porque durante estes 4 anos a oposición non acertou en nada, e no tema económico evidentemente non vai acertar agora. Por moitas maniobras que fagan, a verdad é a que vos acabo de enseñar e que podemos públicamente. E agora, que vamos a facer nestes 4 anos? Pois, en realidad, a fórmula é moi sencilla. A fórmula de levar un concello, entón, se quere levar ben, só son dúas cousas: cercanía e servicios. Servir a población é ser accesible á población. Os grandes inventos, grandes proxectos, normalmente non dan resultado. Nos continuaremos mellorando os servicios municipales, tantos que xa están no Concello como incluso os que están privatizados. E si, a auga vai ser gratis o primeiro tramo. Resulta a moitos difícil de creer, pero é unha medida de aforro. Non podemos consentir, e isto é unha reflexión de todos, que estemos gastando 400 litros por persona en día de agua. En consecuencia está separado. O que se vai a facer é unha cuota de servicio e cada un que pague por a consumir. Pero os primeiros 20 metros, 25 metros que necesita unha familia para vivir normalmente se van a ser gratis. A partir de aí vai haber algún problemilla que gaste. Tamén temos outro servicio privatizado que está xa fora de contrato, que é a basura. A recollida de basura mellorou bastante porque non fixemos os puntos limpios. Puntos limpios que todo o mundo xa está copiando, igual que os apartamentos e alguna cousa máis. Outros ayuntamentos ven que son fórmulas útiles e copian, cual é un orgullo para nós, o han sido os primeiros neste caso. Pero no tema da recollida de basura temos que mellorar un pouco máis. Estamos, ou por lo menos estamos cobrando do orden de, vou poñer por cidade, como se viviramos en Palma de Mallorca, nos vertemos a mesma cantidad de basura por persona, e eso non é certo. Entón aí temos que empezar a mellorar, empezar a cuidar con campañas, empezar a separar, empezar a educar a xente a separar as pezas para que logo a recollida sea un poquinho máis accesible. Bueno, isto en cuanto aos servicios, pero tamén queremos orientar a nosa cidade hacia o futuro. Para iso vamos a basarnos en 2 pilares fundamentales. Un, os recursos propios que temos, e outro, a inteligencia e o conocimiento da nosa xente. E seguimos con algo. Temos 2 balnearios propiedade municipal. O balneario de Calderiñas e a Fonte do Sal. Por 2, balneario de Calderiñas ten declaración mínima medicinal e a Fonte do Sal está solicitada. O que necesitamos únicamente é definir un perímetro de protección deses 2 balnearios e a adquirir unha cosa que se chama aproveitamento caudal, que nos dá a Confederación Hidrográfica para poder comercializar X litros de agua. Entón, con todo isto, temos as mesmas condicións con o balneario de Cabreiroa e son nosos. Entón, vamos a licitar para facer 2 plantas embotelladoras, preparar 2 plantas embotelladoras, unha en Cabreiroa con auga unha en Calderiñas, con auga de Calderiñas, que non ten que ser no propio balneario, e a outra que a Fonte do Sal. Entón, nese perímetro de protección, pues extraeránse pozos de auga, embotellaremos esa auga, sacaremos ao concurso para que alguna empresa obre. Cada empresa destas pode generar entre directos e indirectos entre 40 e 80 postos de traballo. Non necesitamos traer unha gran industria estranxeira, témola aquí, sencillamente temos que aproveitar o que temos e poñelo a funcionar. Ao mesmo tempo,
Todos sabedes da guerra que teño ca Xunta de Galicia polo tema do polígono industrial de Tamagos. Que veño un ano, eso. Bueno, entonces espero. O anterior equipo de goberno decidiron ampliar Pazos en vez de facer Tamagos. Entón gastaron unha pasta no polígono de Pazos e non se vendeu unha parcela, ni la primeira. O único que está ali xa está. Entonces intentamos relanzar o polígono de Tamagos e fixen unha oferta de compra directa de casi 200.000 metros a Xunta. Chegamos a facer o documento final, pero non quixeron firmar. Supoño que é hermosa, Gerardo. Supoño que cando pasen as eleccións pues, ocurrirase de firmar. Pero bueno, neste momento tampouco é tan importante porque ese tipo de suelo sale carísimo. Entonces decidimos plantear un plan especial xusto enfrente, donde está a bodega, os pedes, por reordenar eso, facer ali un parque empresarial de 70-80.000 metros útiles, e aí saldría pues, a mitad do precio que vai a sacar a Xunta no outro lado. Entonces pensamos que ese é o sitio, ten a mesma localización que está dun lado que do outro, é un sitio onde as nosas empresas poden entrar pues, a mellor a 20-25 euros o metro e non a 55-60, que é o que pretende e o que saldría no caso de Tamagos que ten a Xunta. Pero bueno, eso é sitio. Os parques empresariales non crean puestos de traballo. É un sitio con a empresa que se pode colocar, pero en general son as empresas e os empresarios que crean puestos de traballo, non son os solares. Os solares non crean nada. E a segunda medida que vamos a iniciar é a inversión da nosa sociedade no mundo digital. Aquí neste edificio, que é a Casa da Xuventud, a Casa da Xuventud que está dedicada a asuntos sociales, vai a desaparecer. O uso do edificio vamos a adaptar para facer unha pequeniña universidade. Entón vamos a poñer aí, de acordo ca UNED, unha aula multimedia donde se vai poder usar prácticamente cualquier carreira universitaria, as 5 ingenierías que xa teñen eles e xa estemos comprometidas, pero fundamentalmente o que intentamos é que toda a nosa xente entre no mundo digital. Por qué? O mundo digital e internet van a ser a fuente do 70% de todos os traballos que se creen no futuro. E durante moitos anos perdemos todas as revolucións industriales que hubo hasta aquí. A da era de información tamén a perdemos, pero o mundo digital, os nosos xoves teñen que meterse nel como sea, porque senón non hai maneira, non? Pensamos que desta forma vamos a ter, por un lado, o conocimiento e a formación, e por outro lado, os nosos recursos naturales, como son a auga, como son o viño, pues, xente que vai estar investigando neso, temas de comercio, temas de novas tecnologías, pero eso ten que salir dunha fuente de conocimiento dunha pequeniña universidade que ten que haber aquí. Esa remata. Podía enumerar unha serie de obras e plans que todos xa conocéis: parques, puentes e 50.000 estradas. Pero vou parar aquí, porque só vos quero transmitir unha cousa que vos acabo de dicir, pero vos repito. O noso futuro está ligado aos recursos naturales e a inteligencia. Unha cousa sin a outra só sirve para que os de fora se aproveiten dos nosos recursos, e a outra sin recursos non sirve absolutamente para nada. É a combinación perfecta para que podamos salir adiante nos próximos anos. Trátase de algo máis. Neste momento é unha cuestión de oportunidade. Unha oportunidade que xa non podemos perder, porque cando descenda moito máis a población xa non a vamos a dar recuperada. Entonces necesitamos o vosso apoio para seguir traballando nesta liña, porque ahora, despois de todo o que vistes, digo vos en serio que isto é posible. É posible e vámoslo facer co vosso apoio.